o Racing de Ferrol nas súas ringleiras e sobre todo cunha estrela emerxente nos últimos encontros como é Pablo Rei. Ademais resultou ser un partido con moitísimos goles, intenso ata o final, con un bo espectáculo, non, por momentos, Xosé Luis. Sí, eu creo que ademais o Ferrol foi capaz de roubar o balón no medio campo e ese equipo cando corre ten moitísimos xogadores para facer gol. Quizás non foi un bo partido das defensas porque había constantes ataques, pero creo que foi o xusto resultado, non? Marcos Álvarez e Pablo Rei lograban os dous primeiros goles para o equipo racinguista, minutos 13 e 17, o que pasa que despois o Valladolid B, como ti decías, Xosé Luis, con un erro defensivo neste caso, conseguía o empate en 2 minutos cos goles de Javi Navas e de Jorge Hernández. Sí, fixe un plantexamento distinto que moitas veces os equipos o fan, o Ferrol ca defensa máis adiantada, sabendo que podía robar por o xogo combinativo do Valladolid, o conseguiu, pero iso ten uns riscos e bueno, pagou ese empate rápido, sobre todo co primeiro gol, non? O que pasa é que o Racing ten un xogador que é Pablo Rei, que agora mesmo está, ademais, nun estado de forma espectacular. Sí. Nun hat-trick neste partido, logrou os dous seguintes para o 4-2. No, ademais estivo ben, é curioso porque aquí, vamos a decir que chegou para salvar o Racing, porque os estaba pasando moi mal despois de que o Valladolid lle levantara o resultado e estaba máis cerca nese momento de partido 3-2 que o 2-3, perdón, que o 3-2. Despois, con esa vantaxe no marcador, José Lu tivo esa boa opción e despois esta xogada co cuarto tanto para o Racing. Sí, este xogador, a verdad que fai cousas que son moi boas de bo xogador, non? Porque ás veces cando o remate do segundo gol, que é moi difícil de rematar, pois ele, cando peor están as cousas, máis tranquilo se mostra, e dentro da área, pois estamos a falar dun bo xogador. Asistimos a unha recta final surrealista. Para mí aquí non hai penalti, que o árbitro indica e que transforma Jorge Hernández, minuto 89. Despois chega este penalti a prol do Racing que non sinala, xa en tempo de aumento, pero é que esta decisión puido traer consecuencias, porque a xogada continúa, xa decimos, último suspiro do partido, o árbitro decide non indicar o penalti e deixar seguir, e mira, a piques de empatar o Valladolid, bueno, sería a bomba, Mira a xogada, que un penalti de libre. Dous, porque o defensa e o porteiro. Indica un penalti que non é en contra do Racing, logo se traga ese, deixa seguir, en fin. Bueno, triunfo do equipo racinguista. Estoy teniendo fortuna, los remates que hago pues tengo la fortuna de que entran y la verdad es que eso también te aporta confianza y hace que vayas a más en los partidos. Esa era la coña un poco que tenía en el vestuario, pero sí, me acaba de decir José, el encargado de material, que el martes me lo da porque quiere que me lo firmen todos los compañeros y bueno, la verdad es que un recuerdo muy bonito.